Co recordo dos que nos deixaron no Vieiro e a ilusión dos que aínda están por sumarse, ao carón da nosa xente, eu serei e me comprometo un camiñante máis. Porque Galicia sabe cal é o seu destiño, sabe cales son os seus intereses e o que fai cada 4 anos é elexir a quen cree que mellor pode leválos a cabo. Teño que seguir sendo un humilde camiñante o carón do noso povo, do povo o que lle pedín e que me otorgou maioritariamente a súa confianza. E, por tanto, me comprometo a dalo todo de min, todas as miñas forzas, todas as miñas ganas, que son moi importantes, toda a experiencia acumulada nestes anos para que Galicia siga superándose. Estou convencido de que cando non nos poñemos límites, as galegas e os galegos somos imparables. Eu pido a súa confianza para seguir por ese camiño. Moitísimas gracias.